Estamos en Barciademera, tal como vos indican as imaxes, queridos amigos e amigas da Senda do Moucho. Un lugar fantástico a nivel histórico-artístico, un dos máis relevantes como conxunto histórico-artístico de Galicia, senón o que máis, como rezan algúns textos de algúns especialistas. Nós non somos especialistas en arte, nós non somos especialistas nesa materia, pero sí somos especialistas en educación ambiental, e iso é o que queremos amosarvos este domingo 14 de xuño, onde visitaremos outro dos tributarios do río Tea, o río Alén. A fin de semana pasada estivemos no río Sabriña e hoxe nos toca o río Alén, moi perto do río Sabriña tamén, os dous tributando sobre o río Tea. Vaya pois outra das entregas sobre este río, o río Tea, e vaya pois este percorrido do que vos queremos facer partícipes e interpretarvos a nivel medioambiental o vindeiro domingo 14 de xullo. Agardamos por todos e todas vos. Vai pagar moito a pena. Se non, vede as imaxes. Ata agora. Aí temos dous niños de velutina, principiados. Agora a temperatura é moi baixa e debe de estar dentro. Vai moito norte a estas horas da mañá. Claro, isto tiña que aguantar carruaxes e demais. Mira que pasada. Mira, que lecho es aquel? Os mundos reais, fenso real. El dentabrú, perfecto. Dentabrú. Este que temos por aquí abaixo, xa? O macho. O fento macho. Pero fíxate naquel da parede. Como baixa, como cuelga, parecera o dentabrú, pero non o é. Que fento é ese? Guardia radicans. Aí está, da Guardia radicans. Unha fenta do terciario, aí, adornando as paredes do cañón das costas do río Alén. Un dos poucos lugares de Galicia onde podemos atopar este fento. Vamos baixar cara a él. Tentativamente. Sí, isto baixa. E aí, co botón, tocando a terra, xa se reproduciría. Aí está. A fenta do botón. A Guardia radicans. Fíxate que exemplares, que frondes, Sí, aí está. Ese máis novo ten ese botonciño máis pequeno. Pero bueno, son dos poucos sitios. Eu só coñezo 3 sitios aquí en Galicia onde podemos atopar a Guardia radicans. Igual hai máis, En las islas Hawái, dijiste? En las Hawái tamén hai a Guardia radicans. Na Macaronesia, no sitio de Gomera, La Paz, ten Guardia radicans.
a píntega rabilonga, vale? Un dos tesouros dos nosos ríos, neste caso, daqui, do río Alén, que é un endémico de Galicia, endémico, bueno, pódese atopar no noroeste de Asturias, un pouco nesas fragas, moi pegado aos Oscos, despois no norte de Portugal, pero é unha píntega que só existe aquí, en Galicia, de aí de Lusitánica, e, polo tanto, un endemismo que atopamos agora mesmo aquí, no río Alén. Fixadevos as dúas marcas cobrizas que recorren o seu lombo. Eso, Carabus galiciano rutilimembre, é dicir, de patas vermellas, outro endemismo das beiras dos nosos ríos, aliméntase de pequenos, bueno, de larvas de ras, de estas que chaman cucharillas, renacuajos pequenos, tamén de ovos de algúns gasterópodos, tamén atacan algún gasterópodo pequeno, algunha lesma pequena, e bueno, outro endemismo da beira dos nosos ríos de montaña, moi apegados á montaña, etc. E aquí o temos no val do río Alén. Que te parece? Unha auténtica pasada. Bueno, ímolo soltar. Como vedes? Paraíso. Pois a ver onde pisamos, porque se isto é o paraíso, que verdadeira maravilla. Hostia. É algo con que non estou de acordo, ter que tirar pedras así, pero que pasada, Bueno, queridos amigos e amigas da Senda do Moucho, aquí finalizamos a preparación deste percorrido, o do vindeiro domingo 14 de xuño. Nos queremos compartirlo con todas e todas vos, porque realmente paga a pena. Un percorrido pequeno, de curta longitude, un percorrido levadeiro, moi fresco agora, con estas vagas de calor polo verán, no que interpretaremos unha cantidade de contidos tanto medioambientais, etnográficos, como tamén históricos, e por que non, de lenda. Nos imos pechar xa pasando por esta ponte medieval que cruza o río Alén, e xa nos despedimos de todos e todas vos. Agardamos que veñades connosco e que disfrutedes deste percorrido na costa do Alén. Ata pronto!